A Mancomunidade Arousa Norte presentaba esta mañá un ambicioso proxecto que ten como principal finalidade converter o Barbanza nun referente para o coñecemento da Idade de Ferro, non só no ámbito nacional, senón tamén a nivel europeo. A proposta permitirá poder desenvolver diferentes accións en cada un dos concellos que integran a Mancomunidade, poñendo en valor un total de 5 castros: o castro de Isorna en Rianxo, o de Neixón e o Achadizo en Boiro, o de Croa en Posmarcos, na Pobra do Caramiñal, e o da cidade en Ribeira, o que se sumará tamén o de Baroña, no concello veciño de Porto do Son. Creemos que é unha noticia boísima para a nosa comarca, para o Barbanza e para Arousa Norte, porque nos permitirá poñer en valor estes recursos patrimoniais excelentes e facilitará o seu acceso ás persoas que nos visita, porque a idea é dedicar unha parte dese convenio ao que é divulgación, ao que é material divulgativo tipo planos, tipo aplicacións informáticas que fagan facilmente visitables, establecer unha ruta que veremos terá un comezo e un final alternativo, se pode empezar por un lado ou por outro e visitar os 5 castros neste caso, porque xa está falado co alcalde de Porto Son, Luís Soujo, a que le agradecemos que entre dentro do proxecto sin recibir, digamos, axuda para o que son as excavacións, simplemente entrará dentro do que é ese material divulgativo. E, como decía antes, pois, o castro de Baroña non podía quedar fora deste proxecto porque sería ridículo falar dos castros de Barbanza e deixar fora Baroña. O proxecto conta co financiamento da Deputación da Coruña a través dunha achega duns 500.000 euros. Que o que pretendemos é que sirva primeiro para articular un parque, para ter un plan director para xestionar ese parque no futuro e para que ese parque sirva primeiro para a propia sociedade galega e a propia sociedade do Barbanza poñer en valor e coñecer a súa propia historia, pero tamén para ter un recurso turístico de primeiro nivel que sirva tamén para crear expectativas positivas tamén para o territorio no ámbito do turismo. Ademais de poñer en valor o Barbanza, a iniciativa contribuirá tamén a desestacionalizar a demanda turística en Arousa Norte.